Isto é un proxecto dun grupo operativo conformado por Agaca, Tres Fociños, CTC, a Carqueixa e o Vic. Nace co obxectivo de medir e cuantificar a huella ambiental de 4 especies de produción cárnica galega. As 4 especies proveñen de a Carqueixa, unha granxa de vacuno, de Tres Fociños, unha granxa de porcino, o Vica proporciona unha granxa de ovino e Coren unha granxa de avícola. O obxectivo do proxecto é medir e cuantificar a huella ambiental destas 4 especies e establecer unha serie de melloras para reducir as emisións e o impacto sobre o medio. A metodoloxía utilizada para o cálculo da huella ambiental foi a metodoloxía de análise de ciclo de vida, respectando as ISO 14040 e 14044 de produto. No proxecto medíronse 16 impactos ambientales resumidos nunha táboa en función de cada especie. Os resultados obtidos que obtuvemos neste cálculo fronte a outros estudios semellantes ou moi parexos foi que os valores de impacto ambiental destas 4 especies son bastante inferiores. Unha vez feito isto, propúsose unha serie de melloras aos 4 gandeiros, como poden ser, por exemplo, a venta de animales improductivos, o emprego de ingredientes na alimentación dos animais con ingredientes con menor impacto ambiental, ou, por exemplo, utilizar inputs máis cercanos ás granxas, utilizar outro tipo de enerxías con menor impacto. A consecuencia da implantación destas melloras ao longo dun ano obtúvose unha reducción das huellas ambientales de cada unha das especies de aproximadamente un 10%.